Iso é, meu amante caride, forxador, agrario, cabral, obreiros, ferroviarios, tranviarios, topógrafos e mestres, lavadores a cena, mil adeuses resistentes, adeus, abur Vigo porque zarpa o vou Eva no Berbés, sen fondo, sen buguinas que pode escoitar. Esta é a casa, esta nosa casa é a escritura, é Vigo, Porta da Oliva, dos Chaos, Porta do Miño, Porta Compañel, número 14 na Rúa Real, Vigo, por onde entra a primeira luz de Manuel Murguía, e por onde entra a costureira da Rosalía, e por onde entra non debes chamarte ou non, nunca española. Vigo, Vidal, revolución, contradición, dame paisaxe, dame os inofensivísimos cantares gallegos e a miña terra na miña Vigo, de Galicia, provincia, patria, belei dignidade, toda paradigma para obter o pedrallo e para traguenata grande fraga contra a terra ancha poirenta. Tomade estas páxinas, tomade estas e outras, tomade e vede Vigo erixíndose, erguéndose contra os que penetraron en Galicia e gozaron das delicias que ofrece, anticolonial contra os do porco e os da Santa Santiña Santasa, santa anticlasista. Tomade alborada nas vosas mans meniñas, Dios diante das que saben alegriñas ven roar, coidad que comezo a Deus vai de noite, vai fuxindo, vente aurora, vente abrindo. Tomade este despertar toleirón do sono, culle este Vigo Rosalía de Castro, luminoso, e emborca polo mundo polas illas, alborada de Icadel beber en Castrelos, Álvarez Blázquez, Luis Noia, meu amigo, Luis Noia Numen, meu patiño librouro de Torreo, e tiro a escalar un pouco, cabra do aire, Vigo, Montevideo, Fernando chorando, Digo Pereira, Soutomayor, emitindo sempre en Galicia, Heriberto vence toda a incesante independencia. Vigo, sí, Vigo, Vigo, sí, Vigo, Faro, os faros de Vigo, tomai el pueblo gallego, tomai o faro de Rivas e de Outeiriño, o diario de Galicia, a nosa terra, tomai a nosa terra e tempo, edición de París, México, edición Liña Proletaria pola Unidade Nacional Popular, e culla de antes, e culla espirais, os documentos dos 16 folios, a crítica ao chamamento aos compañeiros da UPG e a todos os comunistas de militancia nacional popular. Galicia, Marzal, 1972, un mes de represión. Difundamos este dossier, pasémolo de Mao en Mao, en Man, en Man, en Mou. Culle Galicia, culle Vigo Faro, Vigo na letra, nos papéis, nas escrituras da nosa casa, que é unha casa inexpropiável. Casa Faro, Vigo.